Acompañado da conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, o director da Axencia de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, e o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral. O presidente da Xunta visitaba esta mañá o arquipélago de Sálvora, en plena ría de Arousa, para comprobar a marcha dos traballos que se están a levar a cabo dentro do plan de revalorización do faro. A actuación incluída no programa Xacobeo Next Generation, posto en marcha polo goberno autonómico con fondos europeos, conta cun orzamento de 1,5 millón de euros. Con ela a Xunta busca a recuperación dun elemento patrimonial para convertelo en centro de observación turístico-científica e con el fomentar a actividade turística na zona. Temos uns tesouros, estas illas, esta illa de Sálvora, que eu non coñecía, precisamente decía cando embarcaba que era que me quedaba por conocer, e a verdade é que é unha maravilla como todas as demais, pois hoxe poñémola un pouquiño máis en valor, xunto con todo o que temos en Galicia para que nos veñan a ver con sentidiño, para que nos disfruten e para que nos poidamos disfrutar da xente que ven aquí, que trae riqueza, pero hai que saberlo facer. Estamos nun momento turístico fantástico, pero precisamente actuacións como esta, de poñer en valor o noso, de saberlo poñer e como imos conseguir que todo isto vaya medrando sin que se nos vaya das mans e que siga creando cada vez máis riqueza en cada vila de Galicia. A actuación en Sálvora, incluída entre as 12 obras en bens de interese cultural previstas con cargo ao Plan Xacobeo Next Generation, encara xa a súa recta final, polo que podería estar rematada xa a finais do verán.